O Nazareno volveu a percorrer as rúas da Pobra do Caramiñal. O municipio recuperou a tradicional protección das mortallas onde participaron cinco cadaleitos e numerosos fieis. A chegada da pandemia interrompeu unha das protecións con máis historia da comarca, a do Nazareno. Despois de dous anos en poder percorrer as rúas da Pobra do Caramiñal, o Paso das Mortallas volveu a congregar no municipio unha multitude de fieis que seguiron a comitiva. Ás dez e da maña de onte, as campas de Igrexa de Santiago do Drán anunciaban a xeira do Nazareno, acompañado por unha gran cantidade de fieis que lle renderon tributo coa cor morada e coas candeas prendidas. Tampouco faltaron os tradicionais cabaleitos. Nesta ocasión foron cinco os que desfilaron, tres infantís e dous adultos. Todos cumprindo unha promesa tras a recuperación de algún familiar que pasou por unha enfermidade grazas a un milagre do Nazareno. Un dos momentos máis emotivos da procesión das mortallas tivo lugar cando o santo chegou á altura da cobecha, onde o paso parou para vivir unha nova traca de bombas. Logo de dúas horas de procesión, o Nazareno volveu á igrexa tras un paso no que acudiron menos persoas do guardado. A pobra vive o seu derradeiro día de festas. Comezaron o venres onde non faltou a música nin os DJs para os máis mozos e continuou o sábado. Nesa xornada non faltou a festa holi na que as rúas da pobra se tinguiron de cores, ou igual que os seus participantes vestidos de branco. Pola noite foi a quenda do tributo a Queen que fixo rememorar os temas tan recoñecidos da agrupación. Oxe por o punto final as celebracións coa actuación da Orquestra Olympus e por a, a estas festas de nazareno a queima de fogos de artificio.